É para min un placer, un orgullo darvos a benvida aquí a este Salón Vermello do Pazo de Raxoi, ás comerciantes e ás representantes das entidades sociais que formastedes parte da iniciativa deste ano de 12 comercios, 12 sensibilidades. Sabedes que esta é a segunda edición de 12 comercios, 12 sensibilidades, unha campaña na que colaboramos dentro do Departamento de Comercio, pero unha campaña impulsada por mulleres emprendedoras, generosas, valentes, a unha muller en concreto, a Carmen Díaz, Carmen de Cucai, porque ela foi a orixe deste proxecto, dela naceu esta iniciativa, tivo a capacidade de contaxiarnos a todas do seu entusiasmo, as comerciantes, as entidades sociais, a Consellería de Comercio, a todas tivestes esa capacidade co teu espírito, co teu traballo e coa túa generosidade. Queremos hoxe, Carmen, facerte un recoñecemento. Sí. Todas queremos... Eu pediríache que te puseras de pé. Sí, ponte de pé. Non, Carmen, ponte de pé. Pediríalle ás representantes das comerciantes que tamén temos un detalle moi pequeno de agradecemento. Vanessa, que tamén é alma mater do cine. É un privilexio tomar a palabra hoxe para celebrar un acto de agradecemento ás 12 asociacións que representan o mellor da nosa sociedade e tamén a 12 comercios que poñemos en valor o máis que meritorio traballo día a día. Despois de ter colaborado con estas entidades, sabemos que son moito máis que organizacións. Son torres de esperanza, son mans tendidas e o motor dunha solidariedade imparable. E que decirvos do comercio? Que con noso labor diario, ás veces silencioso, pero sempre esencial, somos unha fonte de emprego e un pilar imprescindible no tecido empresarial, ademais de xerar riqueza no noso entorno, contribuindo a unha economía circular. O comercio acercámonos moitas veces a experiencias nas que se potencia a diversidade, a inclusión, tecemos redes entre nós, e estas redes son moi importantes hoxe en día nesta sociedade tan individualista que nos toca vivir. Os comercios locais revitalizamos a vida social das rúas, damos identidade aos barrios e a nosa presenza contribúe a manter unha urbe máis habitable, fortalecendo a comunidade e ofrecendo vantaxas para o consumidor, tanto o trato personalizado, especializado e de moitísima calidade. Tamén loitamos contra os desafíos, desde logo, desde o pequeno comercio. Intentamos persistir, que non é pouco, reconducíndonos e adaptándonos ás necesidades do mercado, que non é nada doado nestes momentos. E a pesar de todo isto que estamos facendo, sentimos que non é suficiente. Necesitamos de vos, de todas e todos vos, das veciñas e veciños de Compostela, e por eso queremos pedirvos que nos visitedes, que entredes nas nosas tendas, que nos acompañedes ao longo do ano, que entredes a mirar, a preguntar, a conversar, que non teñades reparo. De paso, se queredes mercar, sodes benvidas e benvidos tamén, por suposto, que para eso estamos. Pero pensamos que esta é a maneira de coñecernos e de saber que o que guardamos dentro dos nosos comercios é importante. Tamén vos pediría que falarades de nós, que nos recomendárades, porque esas accións de recoñecer e mirar cara ao interior das nosas tendas para nós serán gotas de vitamina para poder quedarnos nesta vila e poder continuar co traballo que facemos. Hoxe, e despois deste ano de tanta colaboración entre nós, destas redes que fixemos, tanto as asociacións e os comercios, nos tratamos de compañeiras, somos todas compañeiras. E entón, que decirvos? Eu quería decirvos grazas. Grazas por ser tan valentes, como xa dixo María, tan xenerosas, xustas, colaborativas. Grazas por esta experiencia. Grazas, sobre todo, por enriquecernos e xuntas crear cousas tan bonitas como fixemos estes 12 meses.
Para min sodes luz, sodes faros que me alumearon estos 365 días e os 12 meses, e creo que alumeachedes tamén a esta cidade. E con esa importancia sodes axentes moi relevantes e dinamizadores para Compostela. Cada unha, dende o seu ámbito de acción, amosou nesta iniciativa o compromiso de deixar unha cidade aínda mellor do que temos. E creo que o fixemos por convicción, por compromiso social, por sensibilización, perdoade, estou nerviosa. Esta campaña de 12 comercios, 12 sensibilidades, eu comentei o día que fixemos a rolda de prensa de decembro, creo que falo polo nome de todas, foi totalmente transformadora. E agardo que o continúe sendo para todas aquelas que participen nos vindeiros anos. Grazas tamén ás autoridades por recoñecer e dar apoio a esta indispensable campaña que non remata aquí, senón que continúa en breve no 2026 e que todavía ata o día 30 temos en Trisquel Artesanía moitas cousas que ensinarvos, está a exposición máis cerca do que pensas, así que non teño máis que decir que avante 12 comercios, 12 sensibilidades. Grazas. Como decía xa Nana, coñecemos desde pequenas, fomos xuntas ao cole, hoxe toca dar as grazas. En primeiro lugar, dar grazas e poñer en valor. Dar grazas, primeiro, a Carmen, por ter tido esa iniciativa, coñézote ben dende hai tamén moitos anos, sei o corazón que impulsas de sempre, facendo moitas outras cousas que levas facendo de moito tempo atrás. Nos tivemos nun momento, ocasión de colaborar tamén nunha iniciativa moi bonita, así que unha muller emprendedora que dá gusto, así que grazas por esa idea que xerminou, que sementou e que continúa 2 anos despois, ¿no? Que, bueno, grazas ao Concello por escoitar, para que esta campaña se puidera poñer en marcha xa o ano pasado. Grazas a todos os comercios, a todos, a cada un, pola sensibilidade tamén, por ter escollido entidades tan diversas que tocan tantos ámbitos diferentes, por permitirnos as entidades chegar de outro xeito diferente a xente. Todos precisamos altavoces, as entidades sociais necesitamos estar contando o que facemos, necesitamos que a xente coñeza o día a día e moitas veces é complicado. Ás veces faz moito ruido nunha época e despois estás moi caladiño todo o ano, non? Parece que existimos en determinados momentos, pasamos moito anos en decembro na fundación e o resto do ano traballamos moitísimo, non? Isto é un altavoz, isto é un xeito de chegar doutra maneira diferente a moitas persoas da cidade, a pé de rúa. A xenerosidade dos comercios que nos abrides esas portas a outras persoas que non nos coñecían. A xenerosidade que nos constanos por María, con Mimolet, que temos tido un trato maravilloso, o tempo que ya dedicaches tamén, como entendo que fixetedes os 12 comercios, non? Durante todo ese mes é tempo, é poñer en valor o traballo que facemos, é ter imaginación para axudarnos a montar cousas nas que entreter a xente que ia vir tamén ao comercio, non? Eso, para nós, está no noso corazón para sempre, apoiamos moitísimo e valoramos moitísimo o traballo que tes feito durante todo este tempo. Non quero emocionarme tamén, pero mereces un aplauso para min enorme pola parte que me toca, como todas as demais entidades. Esta é unha relación que vai durar para sempre, vale? Sinto que falo en nome de todos cando digo isto, con Trisquel, con Oticabal, con todos os que formamos parte, establecemos uns vínculos entre as entidades e os comerciantes que é maravilloso tamén, non? Animar o Concello a que isto dure, que se estenda no tempo, que estas iniciativas que nos permiten as entidades sociais formar parte dese tecido e axudar no xeito que tamén nos podemos contribuir, porque ás veces tamén podemos ser ese motivo polo que a xente tamén vai entrar esa economía circular no voso comercio durante ese mes, pois porque tamén é importante que coñezan esa labor. Bueno, abrimos todos portas e penso que é un traballo que se pode facer en conxunto que paga moito a pena. E por último, non menos importante, eu quero agradecer hoxe tamén o traballo de Outra María, que estaba por aquí, aí. Vale, entendo que todos estes 12 meses, ese mes con nos estiveches argallando a xenda para atendernos, non é doado,
María pechaba a tal hora, tiñamos que facer o vídeo, gravábamos aquí, un traballo maravilloso, precioso, que penso que todos agradecemos por igual a túa voz de disponibilidade e o traballo tan bonito que te escrito. Así que, nada, parabéns, agradecemento por parte das entidades sociais, parabéns a todos os comercios por esa enerxía e por compartir, por en valor que, disculpen que sodes 4 ou así, pero que somos moitas mulleres tirando pa diante, non? Neste momento, que temos aí moito empuxe, que os homes valedes moitísimo, pero mirade as caras, aquí estamos moitas mulleres detrás, e que nada, que continue moito tempo, que para nos ten sido un placer, vamos, animaríamos a todos a que esta campaña non só suceda aquí, sino que se contaxe e se multiplique en outros concellos. Así que nada, grazas. De campaña, 12 comercios, 12 sensibilidades. Moitísimas grazas, Charo, Xanana e Carme pola idea, María en nome de todas. A verdade é que é moi importante unir, entrelazar. Este é justamente o xesto que está aí, entrelazar espazos que ás veces estamos na cidade, estamos partillando e cada quen anda no seu. Xa é importante de por sí entrelazar un comercio con outro e con outro e con outro e non só un ocuparse do seu. E tamén as entidades sociais, as entidades que están tamén cada unha traballando e que moitas veces pois necesitan, pero xa si somos capaces de entrelazar eso, comercio por un lado, entidades sociais polo outro e administración, eu creo que eso é un luxo que temos que cultivar e traballar pouco a pouco, pero seguir con el. Eu son supoño, moita xente o sabedes, eu son bisobriña de comerciante, filla de comerciante, irmá de comerciante e tía de comerciante. Así que, de pequena comerciante, así que sei perfectamente o que significa ser comerciante, aguantar, resistir, estar en momentos difíciles, estar en momentos pois mellores, e sei que os comercios son espacios fundamentais de socialización, non suficientemente recoñecidos, porque casi sempre cando pensamos en socialización pensamos nas prazas, nas rúas, nos bares e nas terrazas. Parece que aí rematan, pero para moitísima xente ese comercio, ese espazo, ese lugar a donde vai frecuentemente, onde sabemos que é o sitio da fidelización do público que non existe, no que son as grandes cadeas, que non existen nos espazos que están fora do que son o centro das cidades, eso é o que teñen, de saber que estás ben atendida, que sabes que van realmente a saber que é o que queres, que é o que buscas, porque estás ali, ou simplemente, como moi ben decía Xanana, pois hoxe quero entrar aquí para charlar e falar contigo e estar e que tal vai. E, por tanto, sodes un termómetro tamén do que pasa socialmente. Moitas veces non esa xente do mundo de comercio que sabedes de que fala a xente, que lle preocupa, que lle inquieta, cale, bueno, ese tema que no Concello vos parece tan importante, fora non, esquecede o que fora non se sabe del, ou esa outra cousa que non a tedes en conta, resulta que a xente está preocupada por ela ou está contenta por isto. Sodes un termómetro social importantísimo. Ademais, facer a compra e decidir onde compramos cada vez máis é un acto político, cada vez máis é un acto de reivindicación, cada vez máis é unha demanda, que consigamos facer que as xeracións máis novas o entendan e non fagan todo online con ese clarísimo elemento de competencia, ou que non fagan todo pois en espazos que sí que son non lugares. Fixadevos, sempre se falan dos non lugares dos aeroportos, pero as áreas comerciais son eses non lugares absolutamente clarísimos. Fronte a iso, que sexamos capaces de que as xeracións máis novas vexan o comercio de proximidade, o pequeno comercio, como ese espazo especial de identidade, de relación, de socialización, de tecer lazos, eso é o que pode vertebrar e axudar a cohesión social. Así que, nese sentido, eu creo que facedes un traballo que o único que podemos facer é agradecer. Claro, se a iso lle unimos entidades sociais, que as que están aquí xa me coñecen, xa ides 5 pasos por diante de todas as administracións xuntas e con un paquete de agasallos. O sea que nós o que temos que facer é poñer a orella, escoitar e dicir, pero se eles xa teñen traballado isto por onde hai que ir, isto por onde hai que ir, que hai que facer. Entidades que nos axudan primeiro porque son outra maneira de estar no mundo. Significa estar con xenerosidade, significa estar con tranquilidade, escoitarnos para algo que ten un valor inmenso, que é a importancia do tempo e dos ritmos, non? A non andar con eses ritmos acelerados que andamos na vida, bueno, na vida política xa non vos digo, especialmente, inda que non sexa só na vida política, para decidir que ás veces paga a pena
facer menos cousas e facelas ben tendo en conta quen temos ao lado. Filas medianas como a nosa, realmente eu creo que é un luxo, é un acerto que neste caso, pois, desde a Concellería de Comercio se decidise apostar por iniciativas como esta e, sobre todo, é un acerto porque somos capaces de trasladarle ao conxunto da sociedade compostelá que hai cousas que pagan a pena. Se somos capaces de estendelo moito máis e de difundilo, eu creo que realmente teremos moito avanzado. Tamén para, como decíades vos, tamén cousas que vos interesan aos comercios, cousas que interesan ás entidades sociais e cousas que nos interesan ao conxunto da poboación. Así que eu só podo agradecervos todo o vosso traballo, agradecer esta iniciativa por parte da Concellería de Comercio, por todas as persoas que vos implicades nela e, sobre todo, saber que nos vemos aquí un día 16, non de decembro, un día 16 de decembro, pero que non é porque sexa decembro e parece que chega na época pois, das galas, de tal, de facer, senón porque o resumo de todo feito ao longo do ano, e, por tanto, dunha iniciativa que ten xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño, que é o importante, é unha iniciativa que está tecendo lazos todos os días, todos os meses, todas as semanas. Así que, nese sentido, que teñades moi boa estrela, que poidades continuar os vosos proxectos e que continuedes buscando espazos dentro do noso concello, dentro da nosa cidade, onde poidamos seguir tecendo redes, que é o máis importante.